acompañarnos no día de hoxe. O que vamos a presentar aquí, honestamente, consideramos que é un proxecto moi interesante para o Concello do Grove e algo moi importante para o que é a identidade do pobo. Non vamos a presentar unha actividade puntual nin un programa cultural illado, sino que vamos a presentar unhas accións culturales con un mismo nexo de unión, que é o MECO. O MECO consideramos, os que estamos nesta mesa, que é patrimonio inmaterial e cultural do Grove. E non deberíamos de deixar pasar esta oportunidade que nos dá a Galería Besada, a banda do Grove, musical do Grove, o Mar de Fondo, sempre digo Mar de Vigo, pero é Mar de Fondo, as institucións e o colectivo Enxebre. Nos pensamos que o MECO fala de cultura, fala de creación artística, fala de teatro e fala de identidade popular. Por tal motivo, as accións que se van a realizar, como mínimo, nos vindeiros meses no Concello do Grove son, por parte da Galería Besada, exposicións, divulgación histórica, divulgación artística, por parte da produtora Mar de Fondo, todo o que vamos a recopilar de información que quede grabado e testemunha para as vindeiras xeracións do traballo realizado, e por parte da banda e máis de Enxebre vamos a realizar a montaxe, ou intentar realizar a montaxe da obra do MECO. Agradecemos que este sentado con nós tamén a representante da institución máis importante do Grove, que é o Concello do Grove, porque apoia de forma... Dixestes que sí, non? Apoia esta iniciativa e consideramos que é importante porque, ao ser un ben inmaterial do Concello do Grove, consideramos que as institucións deberían de estar, apoiando isto. Esperemos que non sea única, vamos a intentar falar coa Xunta, coa Diputación, non sei, con Engrobes, con calquera institución que quera colaborar neste periplo que empezamos. Antes de nada, dar o agradecemento ás persoas que me acompañan nesta mesa, a parte do señor alcalde, Carlos Besada, a alma da Galería Besada, o Viña, que é o presidente da banda de música do Grove, o responsable da produtora e dueño do local, Víctor Gallego, e eu, Jacobo, que son o presidente da asociación Enxebre. Voulle dar paso aos meus compañeros, que son realmente os que teñen que falar da súa parte de responsabilidade en todo este proxecto, e damos paso a Carlos, que nos vai falar de todo o que teñen, todas as sorpresas que nos teñen previstas na Galería Besada. Bueno, gracias. Se escoita, non? É para gravar, Estou xa. Bueno, moitas gracias, Jacobo. Gracias por estar aquí a todas e a todos. En primeiro lugar, pois, bueno, creo que é de recibo, e a colación do que acaba de dicir Jacobo, resaltar a importancia deste proxecto conxunto que levamos posto en marcha xa desde fai meses, aínda que é certo que desde na Galería Besada xa levábamos tempo pensando en algo similar desde moito máis atrás, sobre todo a raíz de poder plasmar de maneira material todo o que foi a historia do Teatro Quiroga e posteriormente Teatro Cine Besada. E a colación disto, coa colaboración tamén de Magui, que está aquí con nós, fomos dándolle forma a todo este proxecto porque era tamén importantísimo que estuvera a obra do MECO no medio desta exposición, pois, bueno, porque primeiro porque a primeira representación foron no Cine Besada, e por outra banda porque as partituras orixinais da música están feitas, pois, tamén me tocan a casa por parte do meu avó, non? E como miña nai me leva tempo a mí, máis a Oviña, insistindo de que era importante que ahora que xa hai banda de música que isto se puxera, se lle dera outro tipo de difusión a esta parte musical, pois, bueno, tratado tamén
dentro do seno da banda de música e posteriormente pois compartido con Enxebre, finalmente pois se lle foi dando forma a todo este proxecto, non? E aínda que vai a falar máis desto Carlos Oubiña, sí que nos pareceu pois de tal calado o proceso de transformar e de adaptar a música inicial á propia banda de música actualmente, pois na exposición tamén hai unha parte importante sobre este contexto da parte musical da obra de teatro, non? Pero tamén é certo que outra das partes importantes é a propia historia do MECO, na que pois Magui, como historiadora en este ámbito, que leva tamén moitísimos meses traballando nisto, todo ese traballo no que se vai tamén a plasmar aquí, despois, está tamén reflexado na exposición. A exposición vai inaugurarse este luns, o luns ás 7:30, o luns 30, vai a durar 3 meses, e dentro destos 3 meses van a haber diferentes charlas. Previo a presentación, o estreno da obra de teatro, van a haber un par de charlas relacionadas pois, precisamente coa obra do MECO. A primeira vai ser a cargo de Magui sobre toda a recuperación e o máis profundo que pudo chegar sobre a lenda do MECO, na que acompaña na exposición incluso documentación gráfica de libros e demais. E outra das charlas vai a ser tamén pois a cargo de Carlos Seráns, que tamén nos acompaña aquí, que foi pois o encargado de transformar esas poucas partituras do meu abuelo máis de Juan Fernández en pois unha auténtica maravilla que non vamos a adiantar porque tampouco se podría entender ahora mismo, pero que ides a poder disfrutala na propia representación da obra de teatro. Aí vai haber tamén outra charla sobre todo este proceso, que vai ser en maio, o 6 de maio. Despois, se queredes vos paso a relación, que publicaremos na galería nestos días toda a cartelería. E, sin máis, pois, nada, non vou a desvelar ningunha máis cousas da exposición, porque é importante que o luns estedes ali durante estes meses a poder disfrutar, porque merece a pena e, sobre todo, merece a pena ver todo como foi o proceso desta representación teatral desde os seus inicios ata hoxe. Creo que o traballo que se fixo hoxe, como dixo Jacobo, é extraordinario, pois como, repito, desde a parte musical hasta a propia representación, onde se volve aos propios orígenes da lenda, co seu toque, como non podía ser de outra maneira, da agrupación teatral de Enxebre. E, polo tanto, creo que, por eso facemos, ademais, este tipo de presentacións para resaltar a importancia que ten para nós poñer en valor este patrimonio inmaterial que, posteriormente, podremos tamén, tanto por Enxebre como pola galería, facelo físicamente en algún tipo de publicación ou de edición en papel. Sin máis, deixo vos con eles, agradecervos outra vez que estedes aquí e que nos axudedes tamén a ser un pouco de altavoces deste proxecto, porque, como vedes, somos xente sin ánimo de lucro, incluso temos que poñer moito do noso bolsillo para que isto saia a luz, sacrificamos tanto os que estamos aquí, iba a decir Víctor máis eu, pero porque poñemos do noso negocio, xa non digo sin ingresar, simplemente falo de traballar incluso a porta fechada sin poder dedicarnos a outra cousa, dedicándolle moito empeño e moitísimo cariño a este proxecto. Espero que vos o interpretedes así tamén, coa ilusión e coas ganas que nós temos de que isto salga como vai a salir. Vale, gracias, Carlos. Pasamoslle a palabra tamén ao outro empresario da mesa, que é Víctor Gallego, dende Mar de Fondo. Claro, a ver, decías que o propietario do local ainda é o banco. Debería de estar aquí sentado comigo Juanjo, o da banca.
Nada, que a verdade é que o que xa dixeron os meus compañeiros é máis que suficiente para entender o que se está a argallar aquí. Desde logo que a miña parte, evidentemente, tócame, porque formo parte da agrupación teatral en Xebre e estarei na representación da obra, pero o meu oficio non me podía deixar facer escapar a oportunidade de recoller todo este proceso. O sea, nós somos os mecos, chamannos os mecos, e a lenda do meco está, o sea, prácticamente levámola na sangue. Entonces, por fin, coa excusa da obra de teatro, vamos a recoller a historia, a lenda do noso pobo e intentar, de algún xeito, dilucidar o porqué somos os mecos. Entonces, no documental vou vos dar 4 pinceladas da idea que temos, porque non estou só embarcado nesto, sino que a parte dos compañeiros que están facendo todo isto, está unha compañeira de teatro que tamén de comunicación audiovisual, Laura Villanueva. Entonces, a nosa idea é ir facendo o making of da obra de teatro, que sería como o telón de fondo do documental, pero, entre medias, vamos a ir contando, de feito, coa documentación que fixemos para traer a lenda do meco, chega ahora Isa, esperamos a que tome asiento, que non... O sea, non te preocupes, Isa, estás na casa. Estuvemos a esperar por ti. O que decía, que na obra documental o que queremos facer é expresar, o sea, usar a obra de teatro como telón de fondo, e na documentación que se fixo para traer a obra de teatro ao presente, tuvemos a suerte de falar con un montón de xente que nos foi dando un montón de pinceladas que van a ser o que nos den o contexto de por qué somos os mecos do Grove. Aparecerá, evidentemente, Carlos coa galería, aparecerá a banda de música, aparecerá Xeráns, que é o compositor, e aparecerá un mundo de personajes que nos axudan a comprender por que somos os mecos do Grove. E vai ser unha explosión de júbilo ao final cando non se mire nada da obra de teatro e se nos mira a todos festejar que todo saliu maravillosamente. Así que, o que decían os compañeiros, moitas gracias por vir. É un proxecto super ambicioso, inda que non vos lo poidades imaginar. Estamos super ilusionados con isto, estamos invertindo o tempo, os cartos e a paciencia, porque realmente darlle solución, agora xa falo da parte teatral que estamos a levar a cabo, a todos os escollos que se nos están dando no proceso, está sendo increíble, incluída a maldición do meco, que, como sabedes, xa se cebou cun dos nosos compañeiros. Así que, nada, moitas gracias a todos e cedo a palabra a Jacobo. Moitas. No, hai que esperar a mirar o documental. O noso compañeiro sigue vivo, non se cebou. O noso compañeiro sigue vivo e formará parte do elenco. Formará parte do elenco. Moitas gracias, Víctor, e gracias por asustarnos de tal maneira. Pasamos a palabra a outra pata da obra de teatro que é Carlos Oubiña. Moi bons días a todos. Bueno, dende a banda de música do Grove, destacar pois que parte, creo que desa grandeza teatro musical que vamos a facer, pois é a presencia da banda de música. Creo que vamos a representar musicalmente esta obra como nunca se fixo anteriormente, gracias tamén a recopilación e a adaptación pois de todas esas melodías e partituras que fomos recollendo pois en parte do avó de Carlos Besada e que foi adaptando pois os tempos actuales da música actual, bueno, non vamos a facer reggaetón, por suposto, pero falando de banda de música, non? Cos instrumentos actuales, pois o traballo inmenso que fixo e está a facer o compositor compostelán Carlos Xeráns, adaptando todo eso e que, bueno, que penso que vai ser unha maravilla musical. Por outra parte, a banda de música vai tamén ter unha novedade na súa integración neste teatro musical que vamos a chamar, non? Tamén, que vai ser a adaptación, a
a posición da banda de música na representación. Vai estar integrada prácticamente dentro do público. Vamos a poñer diante do escenario con un semicírculo da forma que precisamente a xente que estea en primeira fila estea casi codo con codo co músico. Entonces aí tamén vai a ganar esa grandeza musical que requiere este evento. Tamén destacar que dentro da Escola de Música estamos un poquinho a traballar cos actores para axudalos Podes decirlo que non pasa nada. para axudalos polo menos a entonar. Estamos aprendendo a cantar os actores. Xa non dixo a cantar, pero polo menos a entonar. Desde un principio, as primeiras conversas que tive con Jacobo, que isto remontase ao mes de abril, polo menos, do ano pasado. Vai facer un ano que estamos con esta película, o sea que para que vexades un poquinho a grandeza de todo isto que estamos tramando e montando, porque non é cousa de 2 días, nin 3, nin nada. Levamos casi un ano con isto a voltas. E, bueno, puxemos unha balanza, o tema musical e, sobre todo, vocal, non? É dicir, a ver, que poñemos, que primordiamos? Que actúen ben e que canten máis ou menos, ou que canten ben e que actúen, finalmente que canten tal. Bueno, decantámonos pola primeira balanza de que ten que primordiar os actores, porque, bueno, realmente tamén non son áreas de ópera que teñen que cantar, que senón máis ven tirando a música popular, que como se suele decir, que se poden levar o rejo. De feito, estamos traballando en eso para que actores como Vítor Gallego poidan... Oye, estades sorprendidos que outro día viñestes de besada e flipaste. Bueno, aquí a xente xa sabe como canto, que cantei diante de 500 personas. Vítor, aquí non escoitaste, acaba de dicir flipar, ten connotación positiva e negativa, Pois bueno, eso, que actores como Vítor Gallego poidan chegar a interpretar estas famosas melodías que casi todo o pobo recoñece e que penso que vai a dar un toque de grandeza tremendo a esta obra de teatro. Por parte da banda de música, volvo a dicir que vai ser a primeira vez que se vai representar esta obra con este estilo de música, desta maneira, e penso que xunto con Enxebre vai ser un espectáculo tremendo. Gracias, Carlos. Pues solamente... Gracias, Víctor. Gracias, Carlos. Ahora solamente queda parte de Enxebre da súa aportación dentro do que é obra de teatro. A ver, Enxebre, como ben sabedes, é un grupo de teatro e tamén é certo que despois de 33 anos que nunca fixéramos o meco, sempre que facemos as obras de teatro, alguén sempre se acerca e nos di tendes que facer o meco, pero claro, vámonos a poñer a facer o meco e de repente cobranos 11 costillas e non sei cantas vértebras. O sea, mete un poquinho de medo pensar en montar o meco. Fai anos decidimos que, bueno, era o momento de facer o meco, de feito habíamos falado con 5 enzocas para a parte musical, e en abril ou un poquinho antes, Carlos, dende a banda, puxose en contacto con nós e dixen, por que non facemos o meco? Bueno, pois vale, pois temos que facelo o meco. Era para facelo o ano pasado, pero o ano pasado, como era o día, o ano internacional de Castelao, decidimos facer Os vellos non deben namorarse, e agora creemos que xa é un proxecto que é maduro para poñer en escena. E xunto coa banda de música creo que vamos a estar super arropados para leválo a cabo. En primer lugar, desde o principio nos considerábamos que a obra de teatro foi escrita despois de xuntarnos con distintos historiadores como Magui, Bruno Padín, Fran Meis, Juan Francisco, quen me queda? E Antonio Italiani, que nos falou moito sobre o autor. Tiñamos todos os papeles para decidir de que podíamos enfrentarnos ao que era o texto partindo dunha premisa. O texto foi escrito nun momento de censura e nun momento de moita presión para que non se escribira a obra de teatro. Antonio contounos de que o autor tiña unha presión moi forte para que non escribira a obra porque considerábase que iban a salir moitos temas que en aquel momento non eran interesantes, como era o abuso, tanto das mulleres como o abuso do poder co resto do que era o pobo, a censura,
De feito, Carlos Besada pasounos unha copia dos textos orixinales e levan o sello da censura que aprobou que se pudera representar a obra de teatro. Entón, considerábamos de que a obra de teatro non pretendíamos modernizala, non fai falta modernizar a obra de teatro, pero sí darlle vida, darlle veracidade. Esa veracidade pasa por sacarlle censura, que non fora unha obra tan costumbrista que é o que se pretendía naquel momento pola época que lle correspondeu. Entón, o que fixemos foi unha adaptación moi potente sobre o texto original. Creo que entre a adaptación nosa, que os actores cantan como van a cantar, e máis que hai xente que está a punto de morrer, non sei se iredes a ver a obra, creo que non estamos poñendo moi atractivo, creo eu. Entón, como dixo o meu compañeiro Víctor, é unha posta en escena moi ambiciosa porque non pretendíamos facer nada menos. O sea, é unha obra que está dentro do ADN, unha lenda que está dentro do ADN noso, e considerábamos de que tiñamos que facer unha posta en escena importante. Considerábamos que tiñamos que darlle vida ao texto, e gracias aos historiadores e entendidos, pudemos ir á lenda orixinal. Como ben sabedes, non era un feudal, era un cura. E a importancia que tiñan as mulleres en todo este levantamento non era por parte dos homes. En cambio, na obra de teatro, é un feudal que queda un poquito máis difuminado, non podías poñer un cura naquel momento, e as mulleres non iban a ter un rol importante durante todo este proceso, entón eran os homes os que tomaban esa decisión de aforcar ao meco e taca. Entón, todo iso tamén foi cambiado. Intentamos manter a estrutura orixinal para que a xente que veu a obra de teatro no 2015, no 85, no 77 e incluso no Teatro Besada, que habrá xente que se acorde da primeira representación? Da primeira non creo. Non creo, pero da seguinte sí, que non vean un cambio radical sobre a obra. A estrutura segue sendo a mesma, cos mesmos actos, pero cambiase moito o diálogo, é un diálogo moito máis sincero, un diálogo moito máis vivo e que ten unha realidade que a podemos chegar hasta ahora. Incluso cambiamos a época. Quixemos facer un guiño con Francisco Franco Calvete, que é o autor, e quixemos facer o guiño de traelo a obra de teatro, traela á época na que se estrenou. Consideramos que pode ser interesante. Espero que nos perdone toda a xente do Grove, os familiares de Francisco Franco Calvete, os Besada que puxeron a música, espero que nos perdone un montón de xente. Eu xa estou mirando unha casa en Sanxenxo. Bien, entonces, é un proxecto moi ambicioso, como dixeron os nosos compañeros, moi ambicioso, non vou falar de cartos, que creo que xa falou de cartos todo o mundo. E temos un problema enorme, estamos falando aquí con Sito, porque o decorado, tal como temos pensado facer, non temos ni idea como construílo, estamos falando con arquitectos, con xente da madeira, da construción, para ver como podemos construílo, porque ten unha serie de connotacións que son complicadas. O vestuario está tratado con moitísimo mimo, estamos tratando con profesores de téxtil dos diversos institutos galegos para que nos axuden co diseño e elaboración de todo ese vestuario, e temos un montón de colaboración. Quero falar tamén de dúas colaboracións que van a participar nesta representación, que vai a ser as Cinco Zocas, nunha dos actos van a cantar unha canción para darlle un poquinho máis de sensación de tradición, tanto da obra, e por outro lado, da que fixo o cartel, que é Xoana Álvarez, e que me mandou un texto que me gustaría que leelo. Intentarei ler o máis rápido posible para non... que é o seguinte. Recibín a proposta de facer o cartaz da obra de teatro Meco con moita ilusión, tanto por quenes ma fixeron como pola temática. Pareceme unha gran idea que se decidira representar esta lenda do Grove que toca o corazón e identidade de todas os mecos e mecas, pero que ademais a ilusión multiplicouseme cando vin que quería facerse por todo o alto. Historiadores na documentación, a banda de música do Grove, por suposto en Xebre co seu elenco de estrellas no reparto. Para o cartaz inspireime nos gravados de Luís Seoane. Ten unha similitude, verdade? Sobre esta lenda, que en 1980, con motivo do primeiro ano do falecemento do pintor, Edicións do Castro fixo un libro que se presentou no Grove, que iso tampouco o sabía. Na casa dela, temos un exemplar
E son consciente da pegada que esos dibuixos deixaron do meu traballo ao meu pai, Xoaquín Álvarez Corbacho, que nese tempo era dos poucos alcaldes comunistas do país, faloume moitas veces desa homenaxe que o Grove lle fixera a Seoane no 1980. Nun deses grabados representas o momento de rabia do pobo, no momento que pasa a acción unidas ante tanta injusticia, levantando os fouciños e berrando. Esta estapa que inspirou o cartaz que vendes hoxe aquí. Mulleres nun primer plano, xa que a documentación di que foron as protagonistas, e homes unidos para mudar as cousas, organizados para pasar a acción ante as injusticias e abusos do poder. Unha estampa que, por desgracia, segue a ser moi actual, seguímola necesitando moita unión. Organización, conciencia para loitar contra os abusos e as desigualdades que vivimos neste sistema. A xente do cartaz, como a de hoxe, podía estar berrando farta nunca máis. Bueno, estas son as palabras da artista que fixo o cartaz, o cartel, que vamos a utilizar como imaxe corporativa para a obra de teatro. Na obra de teatro van a estar 20 actores, e algúns deles incluso cantarán, e espero que vos guste, porque a comunión do que é Enxebre coa banda creo que vai ser moi potente, porque 30 músicos en escena, 20 actores con un mimado coidado, con un traballo casi de ritual do que é a obra de teatro, vamos a intentar facelo o mellor posible. Pido perdón xa de antemán por si, bueno, somos un grupo amateur, vamos a respetarnos, vale? Vamos a intentar facer o mellor posible e con maior dos respetos. Esta obra fala da identidade, fala de cultura, fala de raíz, fala do abuso, e fala da xusticia tomada polas mans de quen sufre esa injusticia. E creo que todos esos temas están de vixencia actualidade neste momento. Por desgracia, esta obra podémola poñer tanto nunha época medieval, como na actualidade, como nos anos 40, como seguramente, desgraciadamente, pasará se facemos a obra nun futuro dentro de 80 anos. É unha obra que é actual e queremos que seguirá sendo actual. Pola nosa parte, nada máis. Ahora pasamos a... Carlos quere dicir algo. Creo que polos pelos non collemos a unha persoa que estuvo xa na primeira representación, non? Maruja Solís, non, mamá? Si, unha vez que atou na primeira representación, no ano 31, ven todas as obras hasta o final. E morreu fai pouco. Ves? Pois estuvo esperando. Sí. Os veunas todas. Fai pouco, fai un ano. Fai meses. 2 meses. Sí, fai. Maruja, sí. Fai 3 anos. Aí foi no COVID, sí, perdón. Si foi no COVID, fai 3 anos máis ou menos. Sí. Sí. Sei que Casi a collemos. Vale, ahora pasamos á rolda de preguntas, se queredes facer algunha pregunta sobre os proxectos que estamos presentando, e cerrará e pechará o acto o señor alcalde, como non podía ser de outro xeito. Algunha pregunta? Isto como cando dou clase, explicámonos de maravilla. O non vos enteraste desde nada. Sito seguro que ten un montón de preguntas que facerche de como vamos a facelo decorado. O decorado. Pero igual aquí non chas fai. Tendes algunha pregunta? Porque cando se escribe, dixestes así, non dixestes o ano concreto, non? Foi no ano 30 e pico, non? Finales do 30. No, no 31, no 41. se representou o 5 de marzo do 31. Do 31. Se iba a representar a principios de ano e se aplazou por unha secuencia de mortes. Entre elas, aquí estamos a do todos. propio director. Aquí todavía A do propio director que tamén morreu antes de ser estrenada a obra. Pero por eso aquí temos varios directores. Temos o director do documental, o director da exposición, o director da banda, o director do ayuntamiento e o director de Enxebre. O sea que podemos sacar unha foto ahora e ir vendo como ir tachando. Que morra un non pasa nada. non sei se hai tanto sitio no tanatorio por mismo día. Pensades do autor abrirse a outros
Salir fora, sí. Sí. A idea é salir fora. E son 3 días consecutivos de... Facer un proxecto así deste nivel, pois polo menos... Pero é moi complicado movelo, porque tanto mover a banda como mover a enxebre, mover decorados e todo eso ten que ser un espacio que sea moi similar ao noso flamante auditorio, claro. Que, por certo, que non o dixemos en ningún momento, estrea sobre o 16, 17, 18 de maio, coincidindo No. coas... 15, 16, 17. Cal? 15, 16 e 17. O fin de Viernes, sábado e semana. domingo. E a idea é repetila en Navidad, si é que todo o mundo está contento. Si non nos colgaron a nos na Ou repetímola, ou para repetir para mellorar as cousas que nos saliron. Entonces, hai 3 funcións consecutivas. Pero que ao mellor 3 funcións aí e 3 pois aproveitade xa que está todo feito Sí, Claro. a Coruña, Santiago, Vigo... A ver, no, a idea é movela a 3 capitais. O sea, vean a Pontevedra, vean A mí sempre me gustou moito levala a Montevideo ou a Buenos Aires. A Buenos Aires podía ser... Creo que é un bo sitio que vir a obra. Bueno, estropearlle aí. Fletamos, como fan os de Zara, fletamos un avión aquí desde o Concello, fletamos un avión Sí, para... falamos delo e Sí. de feito o primeiro que fixemos foron cálculos de logística máis de Non vamos desplazamento. tamén en autobús, vamos os de aquí para encher. Con las críticas que vamos ter, non va a fer falta. Bueno. Aquí vamos a encher en calquer sitio. Algunha cuestión máis que querades o que se nos escapou ou algunha pregunta que querades facer? Hai unha pregunta que estades pensando Unha todos, pregunta que si me la que estades pensando todos e non estades facendo. Sí, vamos a facer crowdfunding. Por si alguén tiña esa dúda. Crowdfunding é como consideramos que é unha actividade que ten que involucrarse as institucións, como non pode ser de outro xeito, porque é un ben inmaterial. Tamén consideramos, nós consideramos un montón de cousas, tendes que perdonar. Tamén consideramos que o pobo do Grove debería tamén ter unha posición activa ante o proxecto. Entonces, queremos abrir unha páxina de crowdfunding que é por toda aquela persona que quera colaborar con 5, 2 euros, 10, 15, 150 euros para colaborar para este proxecto. Entonces, vamos en breves, pues intentaremos en redes, no periódico, onde sea, como facemos ou como se pode facer este tipo de aportacións económicas para axudar e alixeirar un pouco todo o peso que temos sobre a posta en escena da obra de teatro. Bueno, pois sin máis, vamos a deixar que o señor alcalde peche o acto. Moi ben, moitas gracias. En primeiro lugar, permitideme un par de consideracións. A primeira, cando Jacobo pide a Engrobes cartos, Pepe mira para min e xa vexo na próxima reunión, alcalde, os de Enxebre me están pedindo cartos de Engrobes, canto vai poñer o Concello? Por lo tanto, se sigue máis esta roda de prensa, acabades de falar de Montevideo de Buenos Aires, xa vexo que, alcalde, queremos ir, a factura do Concello vai a subir. E segundo, eu non sei vos, pero eu estou intrigado desde o primeiro momento e ahora mesmo xa un pouco asustado que fai unha pistola en esta mesa. Que razón ten de estar aquí hoxe en día unha pistola? Atrezo, o sea... Atrezo, é vale. atrezo. Estamos dando unha volta a obra e a xente igual se está imaginando unha É que non vamos a forcar o meco. Puxemos unha pistola para que a xente se poida facer... Bueno, pois... Son pistas. A verdade é que como estamos a falar da obra do Meco e despois de cando afondas un pouco máis na obra do Meco, investigas, se queres irche hasta o Padre Sarmiento, te das conta que, e isto é unha pequena crítica que vou facer esta mesa, que as grandes protagonistas do Meco son as mecas, porque realmente son as mulleres. Aquí estamos 5 homes, bueno, por suerte creo que a obra vai a representar mellor as mulleres do que está representando esta mesa, porque a mellor algunhas ten algo que decir e podría chegarse aquí e falar e explicar. Por outra parte, ademais, vai a coincidir no mes de maio que un proxecto do Concello que xa levamos un ano con el, pois posiblemente, se se cumpren os prazos, e cando digo isto sempre me equivoco, porque na administración somos como somos e vamos sempre lentos, pero estamos facendo un proxecto para recuperar a Figueira do Meco na Siradella e facer un acceso á propia Figueira do Meco como un símbolo importante do que significa a Figueira do Meco e o Meco para o Grove. E confiamos en que poda coincidir en estas datas
e polo tanto complementar todas estas actividades que desde logo desde Enxebre, desde a banda de música e desde a Galería Besada pois están poñendo en marcha. E como ben decían os compañeiros de mesa, a min viñerme con este proxecto xa fai bastantes meses, finales do ano pasado, e, bueno, se conocedes a Jacobo, a Carlos Ouviña e a Víctor, difícil é dicirlles que non, é difícil non involucrarse en estes proxectos, porque solamente pola forro de aspirinas, pois casi hai que dicirlle que sí desde o primeiro momento. Pero desde logo sí que é certo que o proxecto que a min algo me adiantaron é un proxecto creo que dos máis ambiciosos a nivel local que se teñen acometido a nivel cultural aquí no Grove. Creo que é un proxecto que vai a sorprender. Lle dixen na última entrevista a Jacobo, estades seguros do que se vai a facer? Dixeronme que sí, e lles dixen tende en conta que o nome do concello está metido no medio, pero, bueno, creo que ás veces hai que arriscarse e hai que facer cousas rompedoras e este proxecto vai ser rompedor e, polo tanto, unha razón máis para apoialo. É un proxecto de tal xeito que ten un orzamento importante e o Concello de Grove nos queremos implicar e nos vamos a implicar. Temos previsto un orzamento de 8.000 euros para axudar a financiar o proxecto que se vai a poñer en marcha en este mes de maio. E por que? Pois polo que se dixo aquí, porque isto é patrimonio inmaterial que gracias a estes proxectos se vai facer material, de tal xeito que todos os veciños e veciñas do Grove vamos poder coñecer, disfrutar, emocionarnos e experimentar con unha proposta innovadora, pero que ao fin e ao cabo nos identifica a todos, porque, bueno, todos e todas aquí no Grove temos un anaco do meco e creo que nos sentimos moi representados cando nos chaman mecos ou mecas. De tal forma que non quedaba outra que estar, que participar e que, desde logo, apoiar e respaldar un proxecto, unha iniciativa destas características. Non conocía en parte o proxecto tamén complementario de Galería Besada de Carlos e desde logo, bueno, pois o compromiso do luns estar ali ás 7:30 e dar xa os primeiros pasos en esas características. E eu quero destacar, bueno, xa o acaba de dicir, non? Flamante auditorio. Eu creo que estes proxectos tamén son viables porque, bueno, no Grove hai unha escola de música que está promovendo e levando adiante cada vez máis alumnos e facendo protagonista a música aquí no Grove, e as instalacións do auditorio nos permiten representar un proxecto destas características. A partir de aí, que non queda outra que darlles a noraboa, os parabéns por esta iniciativa, animalos a seguir e esperando, desde logo, a que todos podamos disfrutar, desvelar e escoitar en ese mes de maio a estes actores e actrices que vai haber, e coa banda de música que, como ben decía Carlos, que xa me dixeron, alcalde, prepárate que hai que empezar a sacar butacas, que hai que preparar aquelo, porque a banda de música vai estar... Xa me requerían un foso para o auditorio, pero non dá para máis. Pero, bueno, o bo que é versátil e que creo que a banda de música vai a poder complementar perfectamente a escenificación desta obra. De tal xeito que, nada, parabéns a todos, a todas, e esperamos a maio para ver o que nos tedes preparado. Moitas gracias. Vale. Pois moitas gracias, señor alcalde, compañeiros de mesa, e agora temos unha especie de petisco para todos aqueles que estuvestes aguantando a turra. O sea que, bueno, moitas gracias por estar aquí.